O sea, que nos permite o observatorio unha radiografía máis pormenorizada de cada un dos sectores e subsectores e, polo tanto, afrontar con cada un deses sectores ou subsectores pois un traballo máis polo miúdo, non? E aquí hai se cadra un vicio que se ven reproducindo que ten que ver ca promoción por parte das institucións do uso galego de facer, digamos, moito abuso da estatística, moito abuso dos datos empíricos, da sociolingüística e tal, e moi pouco realmente da planificación, é dicir, da actuación sobre a cuestión concreta da promoción de usos do galego, non? Fixéronse enquisas directas a máis de 7.000 persoas, e por outra, desenvolveronse 22 paneis de escoita, mesas de diálogo, achegas e suxestións nas que participaron máis de 130 representantes dos sectores analizados. Cando se detecta unha enfermidade, o que hai que conseguir é curar a enfermidade. Entón, que se aplica a medicina? Eu penso que a medicina pasa por a aplicación da lei. Quero velo en positivo, non? É dicir, eu creo que a administración pública en xeral, a administración de Galicia, pois ten uns datos aceptables, sempre mellorables, pero aceptables, non? O idioma hai que facelo necesario, así como en outros sitios, en outras nacións, para acceder a un posto é necesario saber o idioma. Eu penso que na nosa terra hai que facer necesario o galego. Creo que hai que incidir en acabar aínda con certos prexuízos que teñen que ver con que o galego non é útil, non vale para nada, non? E iso pódese facer en canto á necesidade de que o acceso ao mundo do traballo, por exemplo, pois sexa unha garantía que o galego sexa requisito. E aí é fácil tamén que administracións e tal pois teñan ese comportamento de lograr que o galego sexa un requisito, polo tanto, a xente valorice o galego como lingua importante na medida en que é unha lingua que vai ser necesaria para o seu desenvolvemento no mercado de traballo, por exemplo. Pues obviamente mellorar, por idades estáse freando realmente o retroceso, de feito aí nunha idade de 15 a 28, creo lembrar, hai xa un pequeno repunte no que é a transmisión, que eu creo que iso é importante. Pero hai unha cousa clara, que hai unha diminución dos usos, polo menos a nivel cuantitativo, e aí hai un fallo clarísimo na transmisión interxeracional de pais a fillos, é dicir, é unha cousa dos que hai que actuar. Eu creo que hai que poñer sempre en positivo pois o feito de que as competencias lingüísticas dos nosos cidadáns e cidadás pois realmente melloran cada vez máis e teñen que seguir mellorando na medida en que ten que seguir mellorando realmente a educación, non? É dicir, que a educación obrigatoria, pois bueno, é unha educación de calidade, pero naturalmente eu estou convencida de que realmente pois vai seguir avanzando, non? Iso que eu sei que se nos ofreceu son moitísimos datos que teñen o seu interese, pero se iso non vai acompañado de ningún tipo de medidas, sexan as que están establecidas no Plan Xeral de Normalización, sexan outro tipo de medidas efectivas referidas aos diferentes ámbitos, sexa a administración, o ensino, medios de comunicación, o mundo da empresa, pois non vale de nada. Parece, en todo caso, que estamos certificando pois o devalo de usos dunha lingua, pero non somos quen, é dicir, estamos facendo diagnose, pero non somos quen de actuar coas pautas precisas para curar a enfermidade, non? O que temos que facer é que a nosa literatura a xente da rúa se aficione á nosa literatura, que a xente se aficione ao noso idioma e que se normalice por fin isto que parece que é unha non sei, é un pouco de chiste, que teñamos un idioma como o temos, extraordinario, e que teñamos unha literatura como temos, extraordinaria, e que a xente pase del un pouco
porque non se toman as medidas necesarias para que a xente entre nel, porque estamos en Galiza, hai que falar galego. Eu creo que os medios de comunicación, estou convencida de que van ler os datos todos do observatorio, o sea, o conxunto, evidentemente os que corresponden a eles, pero tamén os conxuntos poderán deducir de aí que realmente máis do 50% da poboación ten como lingua primeira o galego, que as competencias son moi boas e, polo tanto, eu creo que eles teñen que reflexionar para que realmente exista unha maior presencia do galego, o sea, neses medios que efectivamente influen, claro que sí, en eso estamos de acordo, ¿no? Eu creo que medios de comunicación, a administración, en sí non siguen sendo patas fundamentais do proceso de normalización. É moi importante, sería moi importante que o sector da xustiza tomase en serio a galeguización das súas funcións. Hai que empuxar para que haxa a vontade política, porque estamos nun momento, houve un cambio de goberno, entón é o mellor momento nas últimas décadas para que haxa a vontade dunha administración como a da Xunta de Galicia para que se dean pasos definitivos que conduzan a un aumento cuantitativo de usos do galego, non? Para nós é unha ferramenta importante, é unha ferramenta con datos que son do ano pasado, é dicir, de finais do ano pasado, polo tanto, é algo que a nós nos parece moi, moi, moi interesante, bueno, para ir vendo realmente os avances, non? Que ao longo dos anos pues, se teñen que producir realmente na normalización da lingua galega.